Ola! Vamos a polo cuarto e último vídeo deste programa de Educación para a Saúde. Hoxe vou vos dar unhas alternativas para que vaiades introducindo hábitos saudables aos vosos fillos, menús e receitas saudables. Vamos alá! Sabíades que dende os 6 meses ata os 6 anos de vida están desarrollando as súas papilas gustativas? Por iso é importante que nos primeiros anos de vida protexamos o seu paladar. Estas pautas que vos vou dar poden parecer extremas e máis na sociedade que vivimos, pero é o máis beneficioso para os peques. O esforzo que se faga nesta idade é un regalo que lle faz ao teu fillo para toda a vida. Estes anos son clave para educar o seu paladar. Deberedes predicar co exemplo. Como pai e nai, sodes o espello no que se miran os vosos fillos. Por iso, eles van copiar todo o que vos fagades. Se comedes sano, eles tamén o van facer. Deberedes dar alimentos de verdade, é dicir, cociñando na casa de forma saudable. Nada de azúcares, nin sal, nin refrescos, fariñas refinadas, etc. Polo menos no primeiro ano de vida. Xa chegará o momento de ser máis flexibles. Nada de premios e castigos. Intentar que os nenos coman prometéndolles ou prohibíndolles algo, ese é un gran error. Exemplo, si te comes isto, de postre natillas. Si non rematas o que tes no prato, quedaste sin xogar. Deberemos evitar este tipo de comentarios. É promover unha relación xa ca comida, basada no respeto, o cariño e, sobre todo, paciencia. Tedes que entender que uns nenos comen máis e outros menos. Recoméndovos que levedes os nenos ao súper e aí enseñarles a escoller a opción máis saudable. Outra cousa que deberedes facer é non comprar os alimentos que non queirades que os vosos fillos consuman. Se non os temos na casa, non os comemos. Deberemos involucralos na cociña e pasar tempo con eles, que sea unha actividade divertida. Pouco a pouco van ir probando alimentos novos, xa que son eles os que están elaborando esa receita e vanse sentir orgullosos. Ao mellor, nos primeiros días non mostran interés. Pero, ter paciencia, cociñar de forma creativa. Xa sabedes que a poucos nenos lles gusta a verdura tal cual. Pero, se lles cambiamos a presentación da maneira orixinal? Por exemplo, se rechaza a coliflor cocida, podemos facer tortilla de coliflor e ao mellor así a acepta. Se facemos sopa de polo, batirlle as verduras para que non as vexa. Trátase de experimentar. A hora da comida deberá ser un momento de armonía, de compartir todos xuntos. Por iso, evitaredes distraccións, nada de tele, nin de teléfonos, nin de tablets. Así lograredes que sea un momento agradable cos vosos fillos. En vista de que os nosos nenos están acostumbrados a facer varias comidas con alimentos azucarados, como batidos de chocolate, zumos industriales, bollería, estas alternativas saudables que vos propoño parecen unha maneira interesante de ir introducindo aos nosos nenos alimentos saudables. En vez de darlle un batido de chocolate do súper, o que podemos facer é un batido nosotros na casa con leite inteira ou bebida vegetal, unha cucharada de cacao puro e un pouquiño de mel para endulzar. Outra opción é, en vez de iogures de sabores, collemos un yogur natural, picamos un pouquiño de fruta, tamén añadimos un pouco de mel ou canela para endulzar. Tamén lle podemos añadir crema de cacahuete, coco rallado e ir así pouquiño a pouco introducíndolle estes alimentos para que eles se vayan adaptando. Todos a moverse. Venga, debemos fomentar o deporte en nenos xa desde pequeniños. Varios organismos recomendan que os nenos practiquen al menos unha hora de actividade física ao día. É tan importante como levar un plan dietético saudable. Os nenos téñense que manter activos de forma regular e así evitando o sedentarismo. Recoméndase limitar a 2 horas a exposición de tele e videoxogos. Teñen que correr, andar en bici, estar ao aire libre. Pois isto foi todo. Espero que vos gustara esta iniciativa e que vos sirva de gran axuda. Dar as gracias ao Colexio Juan Rey de Lorenza por confiar en min e que siga fomentando hábitos saudables entre os seus nenos e creando proxectos como estes. Calquera dúbida que teñades, aquí estou. ¡Feliz Nadal!